Hoxe, día 5 de marzo, feira enchantada. A praza de Santa Ana parecía unha finca chea de froiteiros. A xente achegábase a mirar as árbores e plantas, xa que estamos en época de poñelos. A choiva aguantou e fixo que os veciños e visitantes saísen e se achegaran ata as rúas da Vila do Asma para mercar o que precisaban. Falamos con Carlos, que vende Ourense, do Viveiro As Burgas. Preguntámoslle que árbore é a que máis se vende. E, dende logo, que levamos unha sorpresa. Pois este ano, por desgracia, o eucalipto. É unha cousa que supostamente non se debería de plantar, pero é unha cousa que se está plantando moitísimo. Entón, eu reivindico-me un pouco en contra deso, pero claro, eu veño aquí a vender e a xente o que me pide. Entón, por eso. E logo mazairas, pereiras, un pouquiño de ornamental tamén, o sea, un pouquiño de todo. Esta é a mellor época para plantar, non? Sí, sí. Depende o que, pero para ben os castiñeiros, os robles e iso xa tiña que estar plantado. O sea, se planta de novembro hasta xaneiro e logo xa os frutales e agora o propio tempo. E aquí sí que me chama a atención que a xente che pida nesta zona eucalipto. Sí, sí, por desgracia xa che digo que é algo que levamos moito tempo intentando erradicar, pero cada vez vese máis vigas de eucalipto e é unha pena, porque realmente é unha cousa que absorbe todos os nutrientes, non abona a terra e é unha pena, a verdade, desde o meu punto de vista, claro, cada un terá o seu. Carlos ven todas as feiras, menos nos meses de verán, xa que non se planta. A pregunta de moda é se a xente compra menos árbores e plantas en épocas de crise. Home, notase bastante, pero bueno, que son cousiñas pequenas e eso sempre van comprando e a xente dentro do que cabe pois vai introducíndose un pouquiño na plantación e eso. Carlos forma parte dunha terceira xeración, xa que o seu avó xa se dedicaba a esta profesión. Xa era dos meus abuelos, pais, fillos, e se algún día chegamos ter que veña a nova generación, pero bueno, co tempo. Que siga así, logo. Hombre, que siga así. Deixamos a Carlos e demos un paseo ata a Praza do Cantón para ver as cepas, outras das protagonistas desta xornada, xa que estamos en plena época de poñelas. Os vendedores nos animaron a falar á cámara, pero si estivemos conversando con eles. A maioría si que nota a crise, ademais din que moita xente compra das que veñen de Italia. As máis vendidas hoxe no Cantón foi a variedade mencía, pero na praza tamén había tempranillo, que segundo nos contaron, cada vez plantase máis nos bancais da Ribeira Sacra. Que feira é esa, Bruno? Pa cá. Outro dos oficios que se conserva e que podemos observar na feira é o de afiador. A súa procedencia, como non, de Ourense. Montado na bicicleta, este artesán fai exercicio ao mesmo tempo que traballa e afía todo tipo de material cortante, dende coitelos ata tesoiras. Un oficio que vén de xeracións atrás e que conserva a pesares dos malos tempos que corren. Sen dúbida, un profesional ao que acudir para ir preparando os coitelos, xa que despois de tanto plantar, chegará a época de recoller o froito. Unha cadea que establece a sabia natureza e que fai que a pesares da crise todos vaiamos tendo algo que levar á boca.